Graduouse unha nova promoción do Colexio Galaxia de Ribeira. Os alumnos remataron a etapa de bacharelato acompañados das súas familias, amigos e dos profesores que os formaron nesta etapa. O auditorio de Ribeira volveu a brillar por unha ocasión especial, desta de vez protagonizada polos alumnos de segundo de bacharelato do Colexio Galaxia. O alumnado gozou da súa gradación tras dous anos en este tipo de cerimonias pola pandemia, e o fixo contando con moi boa compañía. Para entregar os diplomas e bueno, eh, celebrar a graduación del curso 21-22. Nuestros alumnos de bachillerato estarán acompañados por todos os profesores que les hemos dado clase a lo largo destos años, por todas sus familias e bueno, amigos e allegados que queren compartir este momento tan especial. Os alumnos recolleron os seus diplomas acompañados por cada seu padriño ou madriña, exalumnos do centro. E no acto non faltou a música contamos con unha excepcional actuación que é todo un artistazo, un antigo alumno nuestro, Antón Cartelle, que, aparte de, de darnos un pequeno discurso de lo que ha sido a súa experiencia tanto durante a época do colegio como a posterior, pues, nos va a tocar algunhas de sus maravillosas canciones. O alumnado de segundo de bacharelato encara agora a súa preparación para enfrontarse aos exames de selectividade, que se celebrarán durante os días 7 8 e 9 de xuño.